O temporal de chuvia, neve, vento e mala mar provocado polas borrascas Gerard e Flien deixou en Galicia 916 incidencias desde o luns. A maioría foron por caídas de árbores e ramas, pero tamén está o afundimento dunha estrada en Campañón no que un coche caiu e a condutora resultou ferida leve. Houbo diferentes anegamentos que afectaron vivendas e obrigaron a desaloxar a varias familias en Begonte. Eses mesmos anegamentos obrigaron a cortar a Nacional Sexta e o tráfico ferroviario polo concello. Tamén houbo que cortar durante 2 horas ás 6 polas nevaradas. Outras estradas autonómicas e provinciais están cortadas polo mesmo motivo. O aviso vermello por ondas deixou ondas superiores aos 8 metros de altura e os refachos de vento pasaron dos 100 km/h na Coruña. A situación para mañá non se prevé que mellore e suspendeuse o transporte escolar para 18 centros educativos da montaña de Lugo e Ourense.